O contrato para a redacción do Plan de Sendas no Barbanza suporá un investimento de 18.000 euros financiados pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Os traballos a desenvolver pola empresa L2 Ingeniería e Consulting Galicia consistirán en identificar os treitos de sendas prioritarios nas marxes das estradas autonómicas que discorren polos 4 concellos do Barbanza, así como por Lousame, Noia, Outes e Portodosón. Para o impulso destes itinerarios destinados a peóns e ciclistas, valoraránse criterios como a localización das estradas con respecto aos núcleos de poboación ou servizos e equipamentos, así como as características peculiares das vías, a integración ambiental ou a mobilidade alternativa existente. Tras a identificación de posibles sendas, avaliarase a posibilidade de executar cada treito e mesmo a inclusión de outras sendas en concellos limítrofes para dar continuidade aos itinerarios. Con estas actuacións, a Xunta acometerá xa a terceira fase do Plan de Sendas desenvolvido en varias bisbarras de toda Galicia, co obxectivo de incrementar a seguridade nas estradas e promover unha mobilidade máis sustentable.